Sempre soemos traer tamén os premios. Este é o Premio Compostela 2019. Premio Internacional Compostela para Álbumes Ilustrados. Internacional. Que vai xa, pois, na súa 12ª edición. E neste caso, pois, Marian Marai, que é unha húngara, pois con esta historia, unha húngara premiada en Compostela. Con esta historia, o Can de Milu, pois conseguiu ese premio. Milu é unha rapaza, que está desexando ter un can. E entón, pois, a ela daba igual un can grande, un pequeno, un silencioso, un ladrador, como fose. A cuestión era ter un can. E entón, un día, pois, cando vai de volta para a súa casa, atopa unha cousa, unha bola grande, peluda, que pode ser un can. E, pois, vou levar para casa, porque este vai ser o meu can. Pero ese can vai medrando, e vai medrando moito. E non ladra. E non porque se, porque se xa bueno, mudo. Chega o momento que lle di, mira, hai que ter cuidado con este can, porque igual non é tan can como ti pensas. Bueno, dócil. Era dócil. Pero non era un can, senón que era, decímolo, o calámolo, que o descubran. Teñen que descubrilo con este conto ilustrado e premiado en Compostela, e que ademais con unhas colores fantásticas, unhos dibuxos moi orixinais, unha historia diferente, sobre todo polo final. Sí. ¿Verdad? O final vai impresionar, creo que sí. Así que xa saben, para todos, ¿verdad, María? Non sopo máis pequenos. Todos. O can de Milu.